Moi boas. Estou no Concello de Muros. Vou participar no Trail Cova da Bruxa. Distancia de 23 km, 1500 metros positivos. Como me reventa este cambio de hora. Estou case sin dormir, como sempre. Hoxe o obxectivo será disfrutar e chegar ben. Seguimos co obxectivo da maratón, así que hai que seguir adestrando para ele e para ese obxectivo. Así que nada, xa vamos ir a recoller o dorsal, a ver se topo o pabillón, que ando perdido por Muros, e a ver que tal está. A última vez que viñera foi fai 2 anos. Estivera moi divertido, ainda que estuvera cerrado o día. Este ano volven as bruxas, polo que vin, e algunha sorpresa máis por aí. Inscricións agotadas casi ao momento. Así que nada, vamos alá. Moito ánimo. Igual. Levamos 5,5. Moito subidor ao principio, pero ben.
la jungla. Mira de qué ciclistas. Seguimos bastante bien. E por detrás do tempo que quería, a ver se ven unha zona algo de correr, podo recuperar un pouco. Faltan 9 kilómetros para a meta, ou eso me dio o reloj. Creo que xa estamos na última subida dura, ou eso espero. Bastante ben, sin molestia ninguna nin nada, así que seguimos. Faltan 7.800 para a meta. Vou 20 minutos por detrás do tempo que quería. Vai haber que apertar moitos dentes. Vamos.
casi me mato. E tropecei cos meus pés. Kilómetro 19, faltan 4. Seguimos a tope. Gracias. Pero non consigo baixar o ritmo que quería. Se antes faltaba, iba 20 por encima, para 18, recuperei algo, pero non está isto tampouco para correr moito. E igual nin debería correr moito, que despois pa semana na maratón, para preparar a maratón, vai me salir o pulmón pola boca. Seguimos. Ese cartel ponía Ciénaga de los Muertos. Me temo lo peor. Pues sí que era Ciénaga de los Muertos. Mi madriña. Segunda vuelta, veña. Máis protagonistas echando o crono. Cruzado o arco da meta e a fotocélula do crono de traxe. E aquí chegan máis atlarines. Pois ata aquí o que foi o Trail Cova da Bruxa, con victoria para Pablo Vecino en 2 horas 4 minutos e 2 segundos e Alba Rei en 2 horas 43 minutos e 42 segundos. En canto ao meu resultado, acabei no posto 53 e quinto da categoría, con un tempo de 2 horas 40 minutos e 20 segundos, a un ritmo de 7,23 o kilómetro. O obxectivo cumprido, xa que cheguei sen ningún percance, e iso que non me faltou moito para volver a caer. Sorprendido con ese quinto posto da categoría, pensei que ia ser moito peor, xa que non ia ca idea de apretar, aínda que segundo foron pasando os kilómetros, pois sí que fun apretando máis. As sensacións foron moi boas, grazas a que o percorrido estaba bastante seco e permitía correr algo máis, sobre todo nas baixadas que as desfrutei moitísimo cando se ia entre as árbores. Tamén sorprendido coa forza que cheguei á última das subidas polo Cortalumes, onde seguín gañando postos. Unha cousa que me chamou moito a atención foi que cada vez os controles da Federación son máis exixentes. Desta vez, a parte de ensinar todo o material obrigatorio, tamén tiñas que ensinar o porcentaxe de batería que tiñas no teléfono. Primeira vez que vexo que hai que ensinar isto, pero vexo ben que se fagan este tipo de controles, xa que unha vez que andamos polo monte, pois non sabes o que pode pasar. O percorrido gustoume bastante, tiña de todo para non aburrirte en ningún momento,
Unha primeira parte rápida para estirar o grupo de corredores, aínda que ao chegar a unhas escaleiras, pois fíxose algo de tapón, subidas que permitían correr e outras nas que era imposible, como os cortalumes que pasamos, vistas espectaculares de toda a ría, a zona de monte onde estaban as cordas unha pasada, baixadas algunha técnica por haber pedras soltas pero outras moi rápidas como me gustan a min entre as árbores e sobre terra seca, unha última parte onde se podía correr bastante cunha zona técnica pegadas ao río, o cal temos que cruzar, e esa sorpresa final con todo ese barrizal antes de chegar á meta. A distancia polo reloxo foi de 21,7 km. O prezo por participar era por tramos de tempo, sendo o primeiro tramo de 20 euros e para o segundo tramo de 23 euros para a distancia na que participei. Como dixen, dorsais esgotados e aínda tiveron que poñer algún dorsal máis debido á alta demanda que había. Os puntos positivos, pois boa información da carreira, varias distancias en trail de 23, 15 ou 10 km e andaina de 10 km, tamén con distancia para os cativos, varias zonas para aparcar, recollida de dorsais o día previo ou o mesmo día da proba, servizo de guardarroupas, localización e entorno moi chulo, con moi boas vistas durante o percorrido, boa marcaxe do percorrido e marcaxe de algún segmento de Strava, algo para min moi interesante, xa que te motiva a seguir apretando nesa zona, animación durante a proba coas bruxas, 3 avituallamentos intermedios completos, o avituallamento final tamén moi completo, incluso me atrevería a dicir que en exceso, porque tiñan de todo. Por o ano xa intentarei levar un tupper, porque non me chegaban as mans. 2 zonas de duchas, na zona de meta ou nas piscinas a uns 800 metros, pero na que aseguraban agua quente, polo que foi a miña opción. Os premios non eran acumulativos e agasallo desta bolsa que contén un mapa turístico do Concello de Muros, unha mostra de crema antiinflamatoria, creo que é, unha camiseta e o cartel da próxima carreira que organiza a xente dos R Runners, o trail nocturno Cruz do Valdexería de 14 km e 500 metros positivos, que é o máis posible que tamén estea por aí. Os puntos a mellorar, pois estivo todo perfecto. O único que vin así que se pode mellorar sería o tema de colas, xa que houbo unha cola interminable para poder acceder a mangueira que para sacar o barro das zapatillas tras pasar pola ciénega de los muertos. De feito, eu estive na cola ata que me cansei e despois pois xa me dixeron que a uns metros había un río e para ali foi. Tamén se fixo algo de cola para acceder ao avituallamento final, aínda que bastante menos. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras.